nós non podemos estar ou non vamos a estar nunha concentración ou nunha reunión onde o alcalde está utilizando demagóxicamente esta postura, demagóxicamente esta posición, e ademais utilizando a moitas persoas que creo que actúan de boa fe. E agora, como hai algo tan evidente que o hospital vai a ser unha obra que está nunha fase moi avanzada, ademais construíndose a bo ritmo, evidentemente, como se dan conta de que este hospital se vai a construir, se vai a rematar nos plazos previstos, é unha xestión clara do Partido Popular e do presidente Feijóo, e tamén quero agradecer aquí a conselleira Rocío Mosquera, pois entón buscan outra cuestión, outra, para contrarrestar pois esa posición clara de un hospital en Vigo que me escoitastes moitas veces decir que a obra máis importante que se está a construir na cidade na súa historia despois do Ponte de Rando. Nos entendemos que son plantexamentos demagóxicos, entendemos que son plantexamentos para buscar un ataque frontal coa Xunta de Galicia unha vez máis e co presidente Feijóo. O alcalde non está avalado para facer ningunha convocatoria como líder de área metropolitana cando el foi quen boicoteou a constitución deste área metropolitana e non quiso presidila. Nos vimos aquí a negar tasantemente que a área de Vigo sufra algún recorte presupuestario coa reorganización das referencias. A postura do Grupo Popular foi sempre e seguirá sendo o apoio da asistencia sanitaria na cidade de Vigo e a asistencia a todos os vigueses e as viguesas. Por iso pensamos e defendemos que o apoio á sanidade de Vigo só pasa por defender e impulsar a construción do novo hospital. Agora que en Beá de Valladares este hospital é unha realidade, agora que o edificio está construído e que é moi evidente, o alcalde quere continuar enredando para cegarnos nesta evidencia que temos ali construída. E minte sistemáticamente os vigueses. Minte cando dice que en Vigo vamos a ter unha asistencia menos segura e unha asistencia de menos calidade. Vimos a decir que non é certo isto. Nos negamos que ningún vigués ou ningún cidadán de área sanitaria de Vigo teña que desplazarse para recibir a asistencia que se viña prestando aquí a Santiago. Todos os vigueses e viguesas e cidadáns de área sanitaria de Vigo continuarán tendo asistencia aquí, en Vigo. Só se desplazarán a Santiago aqueles que voluntariamente o decidan.